Boas tardes a todos e moitas gracias por estar aquí. Escollimos a data de hoxe por unha serie de coincidencias que para o noso punto de vista, desde o punto de vista simbólico, pues, teñen moito que ver. Unha que é o 31 de ano do pasamento de Díaz Castro. Hai 6 anos que celebramos o 25 para o ano de Díaz Castro, aquí no cementerio, aquí ao lado, e depois fomos á Igrexa dos Pilares. Pois naceu a NPA, que eran aqueles afiliados de Pepe, que chamábamos aquel día, e que leva 6 anos de trayectoria, a nova poesía crítica. E, bueno, e tampouco é casualidade que esteñamos hoxe aquí entregando o trofeiro de obra, porque Man Castro, ademais de todo o que vincula aos Pilares, pois é un valente directo do propio Díaz Castro. E que mellor que facerlle a entrega deste premio, pois xustamente o día que celebramos o pasamento de Díaz Castro. Entón, sin máis dilación, vamos a falar aquí uns cuantos, e o primeiro vai a ser Alfonso Blanco, que ademais despois dixo que tiña que marchar, que fale el primeiro, que lle parece, así que adiante. Bueno, boas por estar aquí neste espazo. Estes días sempre vendo agora de abrir unha palleira, unhas casas antiguas aí na Rebodica, en Aranda, cunha familia, o que está ao frente, pois, gracias a Dios, pois, ten iniciativas, quere ser un empresario, xa está sendo, da hostelería, e feliciteinos porque estaban abrindo unha palleira, a Centro Cultural, e unha casa para acoller turistas, xente que quere disfrutar daquela paisaxe. Estamos falando tamén da Serra de Montouto, que tamén tanto mama Díaz Castro. E xa digo, as nosas igrexas, hubo e hai, pero houve sobre todo pois unha tradición de defender esta igrexa que nun momento chovía dentro, etc., que parece que querían que nos esquecésemos dela. Penso que hai que reivindicar, un pouco nesta hora que estamos a facer, reivindicar espazos e tempos que gardan a memoria da nosa veciñanza. E penso que o temos que transmitir ás novas generacións, porque estamos aquí gracias ás nosas nais, pais, avós, etc. E elas e eles, pois, ergueron, por exemplo, este edificio que, como digo, son pedras vivas que lembran e conteñen a memoria de varias generacións, neste caso de Vitiricia e a súa comarca. En isto temos que celebrar a Pepe do Vilariño, porque para mí o máis importante del non son crítico literario, pero o máis importante é o que amaba o seu. Sempre poño que os chavales do colexio, cando daba clase, no ano 2014, notei que era o que máis lles sorprendía a nenos e os nenos, sabendo máis de 15 idiomas, o que lle molaba era falar galego. E poño exemplos de poetas, por desgracia, dos que me estou lembrando, novos da miña idade, xa morreron, Lois Pereiro e Isidro Novo de Lugo, pero como atoparon en Madrid, sin conocelo, pero falando galego, entablouse unha amizade e unha devoción, porque andaba por Madrid buscando a ver con quen partillar a fala que mamara a lingua Vilariño. Pero non é só a fala, é a reivindicación do rural, da aldea, do que está
estamos tanto a falar, porque certamente está en risco, pero bueno, ahora mesmo xa digo, acabo de ter unha experiencia nunha aldea de Aranga, pero tamén está habendo mulleres e homes novos que queren que as nosas aldeas, a nosa fala, a nosa cultura non morran, pero xa digo, necesitan da coraxe, dos ollos de todas e todos. Pepe, para min, a súa grande testemunha foi esa. Foi, xa digo, morrer e vivir na fala dos seus pais, con orgullo, con fachenda. El que pasou a maior parte en grandes cidades, en pequenas cidades, sin embargo, xa digo, nunca rexeitou a nosa fala, a nosa cultura, a nosa aldea e o noso rural. E sabe transmitir, xa o dixen cando foi o pregón do festival, do primeiro festival de poesía, da nova poesía guitirica, xa dixen que está habendo creadoras e creadores novos, onde mesmo chegoume unha grabación, non sei como un videoclip de un rapaz de Oroxe das Peñas, un artista, tamén poeta de Rábade, e comenzou desde a iglesia de Rábade. Desde a iglesia de Rábade empezou a facer e a gravar un vídeo, unha cinta, facendo memoria das veciñas e veciños de Rábade, os nomes e os apelidos que xa morreran, que xa non estaban, dentro da iglesia. E comeza tamén con os versos de Díaz Castro. Estou vendo, xa digo, que hai unha música igual, que hai creadoras e creadores que coñecen a súa obra. Non é tan descoñecido como ás veces nos parece aos máis vecinos. Xa digo, está aí presente, sobre todo, nas novas xeracións. Por iso, hoxe, queremos dar gracias unha vez máis a Xosé María Díaz Castro por deixarnos este herdo que imos un pouco resumir nesa frase da súa lápida: a memoria feríome para sempre. Para sempre. Porque as persoas, é verdade que imos ao cemiterio, pero as persoas somos moito máis. Estamos vendo en Díaz Castro. Estamos vendo tamén hoxe en Man Castro, que o estamos lembrando pois a través desa luz. Desenvolve a súa creación, o seu traballo, a súa vida noutro eido. Temos que agradecer a preocupación e o eco que se fixo pois do mundo obreiro, que como a él e a súa familia, tamén veciñanza de Guitiriz, está por aí Blanca Villar, e penso que tamén ten familia, por poñer un exemplo, no Ferrol, sí ou non? Sí. Vale. Podíamos poñer máis exemplos, Xaquín, etc. E el, xa digo, pois difundiron o coraxe, a coraxe destas clases obreiras, reivindicou os dereitos mesmo destas mulleres e homes labregos de Labrada, dos Vilares, de Guitiriz, que fixeron a súa vida en Ferrol Terra, mellor dito. E xa digo, temos que dar as gracias, man, por defendelo sempre, ser unha voz clara, forte, con coraxe, transparente, pois dende Diario de Ferrol que fundaches, e tamén por medio doutros medios, porque eres xornalista, pero ben sabes que ás veces os xornalistas, como as persoas, somos a voz dun amo que nos sostén, pero que non ten nada que ver coa verdade. Ti sempre rexeitaches as adulacións e fuches sincero e claro, pois na transmisión desa verdade que se manifesta, por exemplo, na loita do mundo obreiro, do mundo rural, etc. Porque vivimos a par e os nosos
verdades, por iso entendémonos tan ben. Gracias a Lareira dos Soños, Nova Poesía Guitirica, por manter vivo este espírito creativo que se manifesta a través da poesía. Eu sempre digo que é un xeito tamén de explicar e entender o mundo. Hoxe mesmo, non porque non son poeta, pero polo Festival de Pardiñas estaba convidado a un festival de poesía, penso que é a 8ª edición en Allariz, de Ourense. E tamén algo semellante que vai medrando e que está axudando pois aquela comarca, outra chaira, pois está axudando pois a crear e sobre todo a que a xente nova pois sexa capaz de transmitir o que sinte. Agora mesmo estamos vivindo a pandemia e tamén distorsións moitas que hai con isto do botellón, etc., en que non din a verdade, non transmiten a verdade, porque a ver cantas páxinas dedican os medios ás cousas positivas que se fan, como a Nova Poesía Guitirica, por poñer un exemplo, ou cousas que tuvemos hoxe como acordante en Vilalba, a ver, que din? E, sin embargo, a tele, etc., horas e horas, e a xente papando todo iso, aí ven tanto medo, papando todo iso, que son solo síntomas negativos, cando moita rapazada está todos os días traballando, tamén se divirte, porque é o propio, pero están tamén traballando polos demais, están creando conciencia crítica, pero disto nadie se quere enterar. Isto vai ter as súas consecuencias, porque, xa digo, temos que estar alerta e temos que descubrir o que fai cada persoa para ben dos demais. Tamén traio saúdos doutra moza que quería estar aquí, pero estuvo en Vilalba, que tamén tivemos hoxe un acto de poesía que é Luz Campello. Entón, transmito-vos tamén a súa disculpa por non estar aquí físicamente, pero está a través da súa palabra, do seu compromiso e deses soños que comparte ela e todos nós. Gracias por escoitar. Bueno, pois seguindo coas disculpas, aproveito tamén para pedir as disculpas pola ausencia de Pastora Vélez e máis de Clara, que iba a vir hoxe e iba a recitar aquí, pero Clara está un pouco mala e a súa nai, lóxicamente, que vou convidar. Antes de pasar a segunda persona, enviounos Raúl Río, dende Euskadi, pois unha pequeniña carta que nos pideu que léramos aquí polo tema do tropeiro de honra a Mancastro. Entrega do 7º tropeiro de honra a Germán Castro Tomé Mancastro. Estimados compañeiros e compañeiras, amigos e amigas, por causas ateas á miña vontade, non podo estar nesa merecida homenaxe ao primo do meu amigo Xosé María Díaz Castro e amigo meu tamén desde aquel 17 de maio de 2014, que foi cando coñecí. Na celebración do Día das Letras Galegas dedicado ao seu primo, ao que tamén hoxe acabades de homenaxear na súa canta. A súa amizade e bonomía amosouma despois de varios actos e moitas ocasións, pero sobre todo intervindo coa súa potente voz e o seu agradecido discurso no acto que tivo lugar o día 7 de abril de 2018, no que me entregaron a min esa distinción que hoxe ele engrandece como minarego de pro e orgullo da parroquia que nunca perdeu as súas raíces. O meu deber era estar nese merecido acto de agradecemento e honra que hoxe lle dedicades e lle dedicamos, pero non me é posible debido á lonxanía na que me atopo. Xa sei que non pago con este pobre escrito a solidaridade e o cariño que me amosou sempre, pero agardo que veñan tempos mellores para seguir disfrutando da súa amizade e da de todos vós en normalidade lírica e sen problema das distancias xeográficas. Para finalizar,
finalizar, quero felicitar ao amigo Man, a Asociación Galega de Soños, pola súa acertada elección, pois o elexido dá un gran valor a ese premio e engrandece, aínda máis, os que xa recibiron Díaz Castro, a Romería na Brega de Chaira, Asunción dos Ares, Pepe de Cristos e Sara do Pazo, entre os que humildemente tamén me atopo. Perdoad a miña ausencia presencial, pero estarei con vos no pensamento e, se é posible, seguíndoos nas redes. Unha forte aperta para todos e todas. Raúl de Río da Tiñaz, El Santurchi, 1 de outubro de 2021. Obviamente falou Alfonso, non só amigo, sino tamén defensor de Díaz Castro e de todo o seu legado, quizás a persona fundamental na reivindicación da dedicatoria do Día das Letras, pero tamén na loita por o arreglo e a posta en valor da súa casa, a casa da xente, que agardemos que algún día podamos ver. Pero, ademais, tuvo máis amigos, por suposto, moitos máis, e un dos máis destacados, que ademais, ainda estes días que me pasou Raúl Río, puiden ver a película que rodou Xulio Xid, coa presencia de Díaz Castro, que lle dá outro valor, pois creo que é moi bonito telo aquí, e que dedique tamén unhas palabras tanto a Díaz Castro como a un colega xornalista que é Hernán Castro. Así que, Xulio. Boa tarde. Parabéns, Xosé María Díaz Castro. Parabéns, Man Castro. Parabéns, Xosé María Díaz Castro, porque hoxe fai 31 días e físicamente morriche, pasache unha dimensión diferente, e desde esa dimensión eu estou seguro que nos estás vendo e escoitando, e que seguro que recoñeces que desde 2014 todo foi diferente, porque gracias a un milagro deste santo laico que se chama Alfonso Blanco Torrado, que conseguiu o Día das Letras Galegas nun tempo en que prácticamente era impensable. Desde ese momento, Urbi et Orbi galego coñeceron a Xosé María Díaz Castro. Pero en ese parabéns hai que incluir precisamente que tal día como hoxe, fai 6 anos, naceu os afillados de Pepe, os afillados poéticos de Pepe, que evolucionaron a nova poesía empírica, que seguro que se agora percibimos que é importante, cando pasen os anos notarémoslo moito máis. E remato a lembranza de Díaz Castro con un poema del que non poido resistirme a ler, porque verdadeiramente, gracias a Díaz Castro, quedamos todos sempre feridos pola beleza. O poema di: todos os ríos pasan pola miña vida, cheos de Deus, música e lapas. Todas as pombas fan o meu amor, a beleza feriume para sempre. O traveso da escura telaraña deste mundo, unha estrela cae no río da miña vida e quédame chamando. A beleza feriume para sempre. En cada voz eu ollo unha chamada cun longo eco de adeus que non entendo, porque me fire como espada ardendo. A beleza feriume para sempre. E as falopas dos anos van caendo sobre a sede inmortal, e os ollos tristes non enterran a boca da ferida. A beleza feriume para sempre. Parabéns, Xosé María Díaz Castro. Parabéns, Man Castro. Púxenme a pensar en cales deberían ser os rasgos característicos dun bo xornalista, dun modelo de xornalistas, pensando precisamente en ti, que hoxe aquí homenaxeamos por motivos que non detallamos, porque se trata dun homenaxe de conxunto á persoa, á obra, ao talante, ao traballo. Un xornalista, unha xornalista, ten que ser unha persoa con sólida formación en calquera rama, unha boa formación xeral que lle permita abordar unha generalidade de temas tendo deles conciencia previa, pero tendo das diversas fontes a información específica e, por tanto, sopesada, contrastada, verdadeira. Man Castro.
Debe ser persoa seria, sobria, que pode pasar desapercibida se é preciso, que se fai notar cando convén, que sabe ser e estar en calquer ambiente e lugar. Mancastro, que no decurso da súa vida profesional, en algún ou en moitos momentos, se arriscou en aventuras informativas de orientación, de goberno, de impulsión, de dirección de medios, que constitúe un risco aínda superior ao exercicio dunha actividade, o exercicio diario dunha actividade calada, sufrida, moitas veces incomprendida e arriscada. Mancastro, que se implique na súa terra vital, Ferrol, en traballos de creación, investigación, publicación, divulgación, pero tendo moi presente as súas raíces, as dos seus rebanceiros, unha terra xa inmensa, unha cultura determinada, mesmo con idioma propio, o galego de terra xa, que viviu tempos escuros e loita por asomarse a unha Europa polo de hora imprecisa, pero que resulta ser o futuro imprescindible, conxaneando pasado e futuro, aldea e cidade, cultura labrega e industrial. Mancastro. Despois de cabilado e dito, empezo a entender por que estamos aquí, co fervor da amizade e da admiración, do recoñecemento ao traballo e ao pensamento, porque hoxe Mancastro investímolo todos, entre todos, como trapeiro de honra. Tiñamos que estar aquí, e estamos. Tiñamos que decir, sin palabras, só coa presencia que é un dos nosos, que estamos contentos desta distinción, que estamos satisfeitos, porque el pode estar ben satisfeito. Eu teño anunciado algunhas veces unha apócrifa parábola das cereixas que coido pode vir ben neste caso. Teño experimentado que cando un quere coller unha cereixa, sobre todo aquelas cereixas das cerdeiras da nosa nenez de tempos idos, que nunca tirabas por unha e nunca viña soa, senón ao menos por pares, e unha traía outra. O mesmo que pasa cos amigos, cos parentes, que cando un recibe a un deles, van chegando tamén os que con el viaxan na vida. A min pasoume con meu cuñado Manolo Benedicto, aí está, curmán de Mancastro, de oírlle falar de man, e logo de tratar con el chegou a ser amigo. E a través de él, con outra xente, de maneira que podo decir, como decían os nosos antergos e veciños vellos da xente de Seu, aí somos algo parentes. Eso coido é o que me pasa con man, que a través de meu cuñado ainda somos algo parentes. A primeira nova que tive de existencia real viva de Díaz Castro foi tamén de Manolo Benedicto, que me falou do padriño da súa irmán Marisé, que escribía versos e vivía en Madrid. E man é parente de Díaz Castro. Xa me diré se non teño razón para pensar que pode ser verdade a miña apócrifa parábola das cereixas. O mestre de xornalistas que foi o ben querido Túñez Bouzón decíame que un xornalista é un océano de coñecementos con 2 centímetros de profundidade. Neste caso, Mancastro pásase, porque o océano de coñecementos é verdade, pero a profundidade supera os nosos instrumentos de medición, e iso, aínda que só medísemos a cantidade, a extensión e o volumen. Pero Mancastro presenta moita máis complexidade, porque a ese volumen de coñecemento suma o fervor, a dedicación, a sensibilidade, o agarimo, a querencia e a modestia. Por iso, hoxe investimos o trapeiro de honra, porque este premio honra unhos devanceiros que se botaban ao mundo deixando a tranquilidade das súas casas, a aventura, para enterlas daquelas moi lorixanas, falar e comercial, gañar a vida dos seus, arriscando a propia. Teño dito que eu aprendi o que eran os trapeiros e trapeiras dos Vilares cando miña nai sendo un moinero me falaba que no inverno, na súa terra, do freixo das montañas
montañas das Pontes, no Monte Caxado, chegaban os trapeiros dun lugar mítico chamado Os Vilares. Andando o tempo, eu era de Vilar, comprendín que os Vilares nin quedaban tan longe na distancia, nin quedaban tan longe no corazón. Entón, unha ceremonia como a de hoxe, a min confórtame, achégame á terra e demostra que, decía Xesús, que toda a terra é país, que toda a terra é país, pero hai terras singulares, como a dos Vilares, que é capaz de facer nacer esta forza, este espírito dos vellos trapeiros. Dixen antes que se xogar a vida para mellorar a vida das súas familias e congratular de estar aquí nesta celebración, de darlle os parabéns ao amigo casi parente Man Castro e de desexar que o dos trapeiros de honra seña unha institución que unha vez nacida se consolide e verdadeiramente seña o xeito de agarrar a memoria daquelas xentes boas, xenerosas e entregadas que, repito, ainda que sea decirlo máis veces, que daban a vida, arriscaban a vida para mellorar a vida dos seus. Parabéns, Man Castro, parabéns aos que lanzades a todos os ventos a memoria dos vellos trapeiros e nomeades trapeiros de honra. Gracias. Como xe aquí, aparte das palabras dos amigos de Man e amigos de Díaz Castro, pues tamén vamos a pegar de poesía e algo de música, o trasladar aquí, digamos que homenaxe a Díaz Castro, María Xosé Lamas tiña un poema para dedicarle a Díaz Castro, e entonces, bueno, suba aquí al resultado, e despois continuamos con sigo a tecer e destecer palabras entre os fíos urdidos nos teus nimbos, aquí, no paraíso utópico de Ítaca. Sigo a tecer e destecer a vida, salientando a presenza do máis mínimo, amosando toda a súa valía. Sigo a tecer e destecer nostalxias dun tempo de crenzas e subsidios que inevitablemente pasa. Sigo a tecer e destecer lembranzas dos vales e dos cumios de acotío, da paisaxe que nos teus versos trazas. Sigo a tecer e destecer, sentada diante a tea de teu, firme a cubillo de amor con a terra que te abraza. Sempre este premio intentamos que simbolizara a cada persona que recibía, que simbolizara as noites, non que fora ampliado de outras noites. Así, cando se dedicou, por exemplo, a Pepe de Cristos, pois queríamos homenaxear tamén a todos aqueles músicos que andaban polas corredoiras en tempos moi duros e moi tristes, non? Alegrando o pouco que se podía aquela vida tan dura, non? Ou cando se dedicou tamén a Asunción dos Ares, pois tamén homenaxear a todas as mulleres que en duras condicións de vida pues, sacaron adiante as súas familias, non? Ou, bueno, a Raúl Río, que casi é un emigrante exemplar, non? Que foi emigrado e integrouse perfectamente naquela sociedade, pero tamén seguiu vinculado á terra, incluso levou canacos desta terra ali en Euskadi, levou a Manuel María, levou a unha chea de cultura, non? Ali a participar en Euskadi. E cando homenaxeamos a Man, pois tamén, de alguna maneira, estamos extendendo o que é o ser dos vilaregos, que non se é un lugar simplemente por nacer, se é dun lugar polas orixes, se pode ser, pero tamén por querer ser dun lugar. El deixou no claro xa no ano 2014
cando a dedicatoria a Díaz Castro das letras galegas que tantas cousas moveu, parte da culpa de que esteñamos hoxe aquí tamén é de Díaz Castro, pois eu creo que Man abrazouse definitivamente as súas orixes, xa nunca se descolgara, pero de alguma maneira abrazouse moito máis. Non é casualidade que Pastora, como falo un pouco o nome dela, o escollera tamén para prologar o seu libro, este de Lareira de Soños, creo que tuvo claro xa desde aquel mismo momento en 2014. Por lo tanto, vai aí tamén, de alguma maneira, a homenaxe de Pastora, con ese encargo. E, bueno, para seguir, seguimos con amigos, porque se amigos son Alfonso ou Xulio Xid, pois son unha persona que tamén manifestou a súa vontade de falar aquí hoxe, de dicir unhas palabras. E é Xaquín Campos, Xaquín de Roca, que se chegou aquí desde Ferrol, precisamente, para dedicarle tamén unhas palabras a Man Castro. Como é de habitual, habrá que empezar por Díaz Castro. Neste día do seu pasamento, e quixera facelo co poema de Esmeralda. Era unha pequerechiña que con medo sorrís o sol que vai nacendo morrendo sin ti, porque de ser tan pequerechiña te me avergonzas ti. O universo inteiro sería moito máis pequeno sin ti. Esa profecía vai de Díaz Castro por todos nós. E dado que falabas ti de Pastora, señora, eu reivindiquei para Díaz Castro que a pastoriza do verso do Penélope nin é da Coruña, nin é de pastoriza da Lademeira, senón que a divina pastora daqui do Santo Alberte, onde meu criei e onde era, leva ese nome. Non está presente, pero tamén paera as miñas terras. E agora quixera, a que se me acompañan os ollos, Man Castro tomé o primeiro trapeiro de honra 2021, Lareira dos Soños. Boa tarde e saúdos respetuosos. De nacenza eu son de Roca, cidadán guitiricense, aínda que o corazón e pequenas experiencias e estancias marcan tamén a miña vida de relación coa comunidade vilareira e as súas distintas localidades. Porén, eu non son vilarego de veciñanza. Por iso pido excusas. Non sei se teño dereito. O dramaturgo italiano Luigi Pirandello, na súa coñecida obra 6 personaxes á procura do autor, inspírame un pouco para falar hoxe en relación con Man Castro, o meu amigo e compañeiro. E o compañeiro que coincidimos xuntos no seminario de Moñedo con distintos anos peregrinos coñeceros. Hoxe aquí neste acto aparece un conflito semellante àquele que Pirandello na súa obra de 6 personaxes de procura do autor aparece. Aparece unha familia de personaxes que entra de súbito nun ensaio con un director de escena de teatro. Diríamos, esa familia de personeiros é a Lareira dos Soños, a NPG e tamén os que estamos aquí presentes. E buscamos, tal vez, sin sabelo, que nos axude a terminar unha obra inacabada, os trapeiros dos vilares. Por que nos interesa? Unha experiencia personal nos vou contar. Ano 1954, o seminario de Mondoñedo, Manuel Cao López, que supoño que recordas que é do meu curso, despois tiña un primo que debe ser do teu curso, non? E máis eu, pois, un día, non sei por que tivemos unha retesía amigable, unha porfía. Un día, para moquearse de min, dixo, anda ti, que xa eres de Parga. De Parga? E logo que pasa con ser de Parga? O campamento militar, os trapeiros de Parga. O do campamento non me afectou moito, pero de trapeiros doeu-me. Certo, eu era de Parga, pero aquela moza dos trapeiros non era verdade. Eu coñecía esa xente,
eu tiña alma de trapeira, non te autoriza a tratarme como un trapo, porque eu vallo, e coa miña alma fago desfago. Por iso te pido que me desaprendas. Os que estamos aquí sabemos que non é igual aprender que aprender, agarrar. Por iso eu era de Parga e aquilo filiume. Eu coñecía aquela xente, como os digo. Mais tarde descubrí a obra de la BPA, un movimento de Maús, que foi levado ao cine, que seguramente alguns de ustedes verían, que era Os Traperos de Maús. E nos Traperos de Maús eu escoitei a Pepe Chao, de que moitos de nosotros seguramente que fomos amigos, falar emocionadamente dos Traperos de Maús. Ese día reconciliei definitivamente xa os nosos trapeiros. Ainda que a cousa dos lugares era moi distinta, pero había unha pobreza común de orixe e unha inmensa dignidade en ambos. Tamén temos unha realidade nosa, esa dos trapeiros, xente pobre pero honrada, loitadores de vida desde a pobreza nun tempo de miseria. A realidade segue a ser realidade, na que desaparecen algúns condicións no noso bus agrario que foi mudando coa posguerra. Mudou de lugar, pero non de condicións. Quen eran, quen foron, quen están a ser hoxe os trapeiros en calquer parte do mundo? Seguirán sendo, como os nosos trapeiros dos Vilares, embaixadores dos valores, non empresarios, pero sí emprendedores, botados ao mundo con esperanza, como decía fai un momento Xuruxí. Acompaña dun burriño sinxelo, pobre, de pisada firme e segura, de pouca mantenza. Ese grande, fiel e incondicional compañeiro, intelixente e libre, pero tamén como a elas, as trapeiras e os trapeiros, amigo e soñador. Algún día tendremos de incluir nunha homenaxe a ese burriño, o amigo, ese confidente secretario. Ese que de vez en cando botaba tamén mágoas, sementeiras de solidaridades pola dureza da vida e os infortunios. Pasou menos con elas e con elas os trapeiros. Que dure a nosa vida, dicían Marcos. E de vez en cando ese burriño revelouse solidariamente como horneos ameazantes e mesmo con patadas ao aire dicindo desafiante: olliño, que ainda non nos coñecedes, ainda non coñecedes as miñas capacidades. Cuidadiño connosco. Ainda non sabedes da nosa fortaleza. Por iso o tío, na andaina no camiño, falando xuntos logo, facían sempre unha análisis externa e interna, facían algo así como un DAFO, ese acrónimo que significa debilidades, amenazas, fortalezas e oportunidades que na andaina da vida imos aprendendo e levamos adiante. Pola Pascua, e son testemunha directa, volvían coas marcas do camiño andando e facían fotos de festa e lucimento do seu honrado traballo e relatos sin fin. Na antigüedade chamaban bardo a quen recitaba poemas e narraba lendas de maneira oral. Moitas veces os bardos relataban feitos históricos mediante extensos poemas que declamaban ou cantaban. Moitos dos nosos trapeiros tamén exerceron esta mesma misión. Fixeron isto mismo e nós temos a obriga de recollernos esa sagrada tradición oral aínda viva na memoria da xente, pero en perigo de esmorecer. Volvían e aínda están a buscar un autor, un desafío cara adiante. Lembrades as historias das feiras de Parga, esas historias dos cegos. Algunos outros moi novos e xa non recordades, pero hai unha sagrada tradición que nos sirveu a moitos de moitas cousas. Os tempos son chegados. As personaxes xa as temos. Son as do fenómeno social dos tropeiros dos Vilares de Parga. Están aí. E seguen a clamar. Temos de superar os estereotipos falsos. Exixos a propia dignidade. Precisamos estudos monográficos amplios e serios, especializados sobre esta realidade. Aí está xa o libro do Pastor Vélez, La Leira dos Sonhos, de tanta fondura e tanta riqueza hai nel. Por iso, vos creaste
Esperamos de ti, ben querido Mancastro, como investigador e perito na arte das letras, que sexas ese trovador, ese xogar, ese segredo que nos compre. E que dentro dun ano, dous, se queres, veñamos da tua autoría un novo libro ben documentado destes nosos tropeiros, como ti noitas a facer cando te podes fazer unha cousa. Se queres, colle contigo un bon platero, uns trapeiros que te axuden finalmente no carrexo das tarefas. Pero ti tamén, como eso, como decía el, no cuerdo de esperanza, ti tamén se queres pedir rechino, pero o mundo sería máis pobrecito. Esperamos de ti unha nova obra desde un trapeiro que xa o eres. Moitas gracias. E como antes de seguir, entrar xa, digamos que no tramo xa na entrega do premio, pois vamos a meter un pouquinho de poesía. Entonces vamos a mandar a Luz Airado que veña a recitarnos a súa. Que ademais, non sei se sabedes, pero próximamente vai salir un libro fermosísimo de Luz Airado, coa editorial Medulia, que, bueno, por tanto, para a NPG, como para toda a poesía chaidega, pois vai ser unha festa. Hola, boa tarde a todas e todos e grazas pola presentación. Entón, vou a recitar e vou a comezar. Leva por título Poesía. Poesía. Fuxir aos adentros da máis virxinal existencia, a vida é por haber. Ali onde se agocha a miña xoia, o sangue glorioso do teu sangue, do que bebe a boca chea esta forza creadora de versos e versos de papel adicados a ti. Poesía é a soeira das túas verbas estreadas por terceira vez na madrugada. Esas que texían unha etérea filigrana coa que a lúa cinguía o meu corpo, sendo aínda unha cativa. Coitada de min, crendome invadida pola bella arte das aldeanas, cando só ti eras quen enchías aquela incipiente vocación. A mesma que agora vaga dubidosa na busca das súas raíces. Entenderás que eu non fui parida para isto da palabra en verso, que o que escribo na alma e me escoce nas adentras non atopa unha curta existencia no pensamento apolíneo na súa voz, que críen algún día na beleza das verbas enxebres da miña xente, e entregueime a elas, en verso e en prosa, descubrindo o primeiro amor. Logo, chegaches ti as miñas veas aínda tenras, amor platónico, e quixen encontrar maliciosamente a palabra insaciable dentre as túas faccións neste tempo xa desterradas. Grazas. Bueno, non é algo que opino eu, pero creo que é algo que opinamos fundamentalmente a xente que traballamos, facemos cousas no mundo da cultura. Eu creo que temos unha sorte, e é que é a alcaldesa que temos, que vexo que anda por aí, que é Marisol, e que, bueno, veu para botarnos unha man tamén na entrega deste premio. Por tanto, vou abusar un pouquinho, vou dicir que suba aquí, que diga unhas palabras sobre la queira, e que para ela a entrega do premio a man, despois falar a él, teremos un pouco de poesía tamén, e remataremos con música, que é a mellor maneira de acabar, non? Así que, Marisol, adiante, moitas gracias. Nada, é só saludarvos e dar as gracias, porque Antón sempre se acorda de min para todo, e hoxe tengo aquí a entregar o premio, e, bueno, eu veño encantada. Veño de outro acto, por eso non cheguei a tempo no primeiro, e nada, eu sempre, xa o sabe, que estou encantada de colaborar cando as miñas, pois eso, a miña xena me permite, e ás veces, pois tamén a familia non me, os fines de semana non me permite facer todo o que eu quero, pero bueno,
con vos, a poesía, a música, que para mí é moi importante tamén, dar as gracias porque sempre sodes moi activos e sempre estades organizando cousas e iso para o noso concello é bom. Cantas máis cousas e cantas máis actos teñamos no concello, máis vida temos e iso a mí parece que é moi importante. Así que nada, grazas a vos por acordarvos sempre de min. Gracias. Boas tardes. Gracias aos intervintes polas generosas palabras que abruman e que responsabilizan, porque cando de un dice que é isto e o outro, ten que asumir a coherencia con eso que din que non. Por certo, Xaquín acaba de lanzarme xa un torpedo á línea de flotación, verdad? Emplazándome para facer algo, para escribir algo sobre o trapeiro dos Vilares. Que conste, e non pensaba dicilo, que estou traballando, non sei o que sairá daí. A mí non me gusta, por iso non quería facer, pero bueno, vou non facer. Estou traballando, a mí gusta moito investigar nos xornais antigos. Xa sacamos ali en Ferrol, curiosidades ferrolanas, e agora vamos entrar na imprenta esta semana, curiosidades ferrolanas 2. E teño ganas, estou mergullado nos arquivos, nos almacéns dos xornais antigos e traballando con Vitiriz, sobre todo, coa súa historia e recollendo todas aquelas historias pintorescas, aquelas historias interesantes, anecdóticas, un pouco na liña dese curiosidades ferrolanas, este podía ser curiosidades vitiricenses ou vitiricas. Pero bueno, estou na mitad do traballo e se o resultado final me satisface, pois viría moi gustoso a presentar ese libro aquí mesmo, con independencia de que xa me aumentou o chollo xa aquí, porque agora terei que investigar na figura dos trapeiros. Síntome moi agasallado, primeiro porque se recorde ao parente poeta Díaz Castro, que foi un pouco o motor, como xa se dixo, do meu retorno, que dixen nunha entrevista que fixo Tania hai pouco tempo no Progreso, o retorno ás miñas orixes. Creo que é importante valorar estes agasallos e estas palabras e, sobre todo, quero agradecer, pero moi fondamente, a xente da miña familia que están aquí hoxe. Tanto a rama dos Tomé, dos Camuza de Lea, como a rama dos Manchás. Moi agradecido. Ben, estou tamén a gusto porque Antón e Pastora tamén me meteron, viron a miña intencionalidade, intuíron que agora que, bueno, xa levo xubilado 11 anos, que quería retornar un pouco ás miñas orixes e puxeronme e alfombraronme o camiño. Sinto non este ese pastor aquí, pero é igual, pero sabela, porque aparte de darme a honra do prólogo de Lareira de Soños,
E tamén fun partícipe da fundación da Nova Poesía Guindirica, ali na Igrexa dos Pilares. Así que estou, como vedes, meténdome a tope, porque creo que é unha asignatura que teño pendiente. Como logo, creo que digo por aí, eu vivín entregado en Ferrol á cultura e ao xornalismo. Tal vez tan entregado como que, con independencia das visitas á familia que facía aquí, non podía dedicar algún tempo a estas miñas raíces vilaregas. E vou dar lectura ao que escribí, agardo que non dure máis de 13 ou 14 minutos. Así que vos poño en situación para que me comprendades. Agradecido á Asociación Sociocultural Lareira de Soños, agradecido a Xarmón, se marchou, Alfonso Blanco Torral, que fai que hoxe libre nos meus adentros ese sentimento de vilareguía que sempre me acompañou, aínda que as circunstancias da vida levaran a nacer no lugar da Pedra, na parroquia ferrolá de Esmelle. Esmelle, ese nome de reminiscencias cunqueirianas, fermoso val do que, por certo, é o de un xornalista de excepción, escritor e académico Venceslao Fernández Flores. Ali, moi preto da cidade borbónica, da cidade cartesiana, da cidade de cor gris naval, cidade onde a vida cotiá xíase polo pito, a sirena, da constructora naval e o cañonazo das 12 da Mariña. Eis o binomio Azán Mariña, eis o binomio Estaleiros Mariña, razón de ser do Ferrol de Carballo Valero, mesmo do Ferrol de Gonzalo Torrente Baester, ou desa gran muller Concepción Renal, entre tantas personalidades que levan o selo de Ferrolán ou Ferrolán no seu ADN. Cidade onde as mans dunha mestranza cultiva e culta eran e son quen de moldear o aceiro dos barcos cal se fora barro nun obradoiro de cerámica. Cidade onde a resistencia obreira marcou ciclos históricos na loita antifranquista. Pois a 6 kilómetros desa cidade estableceu o seu destino definitivo Germán dos Manchás, Germán Castronome, mestre de escola, que casado con María de Canuza de Lea, María Tomecalvo, decidiron ambos os dous traer ao mundo hai algo máis de 77 anos a este trapeiro de honra, así como os seus irmáns Pepe e Javier. Amigas e amigos, familia, tómome a licencia de facer unha especie de digresión ou cambio de tercio para traer a colación un paralelismo que me resulta cando menos curioso e casual. Cumpriránse en decembro 11 anos en que fun homenaxeado en Ferrol co premio Lefre de Caldereta, promovido por unha asociación cultural do mesmo nome. Asociación que, leo o que entón saiu nos xornais, procuraba dar voz á xente da comarca ferrolana, que por desgraza non a ten ou permanece nun segundo plano por non formar parte dos persoeiros consagrados da bisbarra, pecho comillas. Explicarei que Lefre era na fala ferrolana unha persoa humilde, de baixa extracción social, que adquiría ese nome Lefre de Caldereta adquiría sentido pexorativo para determinada capa social moi clasista. Ao chamado, como digo, Lefre de Caldereta, porque isto de Caldereta ia asociado aos obreiros da constructora naval que vivían na contorna de Ferrol e levaban a comida nunha caldereta, o que daba lugar nas primeiras décadas do século pasado a unha estampa tristemente típica da época. Os traballadores almorzaban sentados nos portais das vivendas urbanas.
estampa que representaba, sen dúbida, a imaxe dun proletariado humilde, con escasos ou nulos recursos, como era o que procedía da zona rural. Pois ben, os organizadores xustificaban o premio co que entendían que era a miña trayectoria, e volvo a ler reseñas de prensa que dicían pola súa longa e magnífica carreira e polo seu compromiso persoal coa cultura de base como movimento vecinal e como movimento sindical. Velaí ese gran paralelismo co premio que hoxe recibo fachendoso. Varía a forma ou a denominación, pero non o fondo, ou principios que inspiran estes premios. O trapeiro de honra, como xa se sabe, nace para reivindicar e dignificar un oficio humilde, ou un modo de vivir, como un reconhecimento ás voces silenciadas do rural, a esas persoas e entidades que, co seu traballo, construen a historia desde o anonimato e a humildade. Trapeiro de honra como obra lareira de soños, que, como dixen máis veces, deu o privilexio de prologar, ven de ser un canto á dignidade dos humildes, o que reflite un acentuado sentido humanista e solidario das persoas que están detrás destas iniciativas e que todos coñecemos. Chegados a este punto, hei de confesar que me sinto moi gratificado, xa que os premios, dito sexa, coa maior modestia do mundo, os premios que até agora tiven a sorte e a satisfacción de recibir foron otorgados por comunidades de base, veciñais, culturais e mesmo obreiras. Tamén por compañeiros e compañeiras, o feito de que os propios colegas recoñezan a un ten, ao meu ver, un inestimable valor. E sempre que en agasallos e homenaxes tiven a oportunidade de subir a unha tribuna ou desde a miña propia escrita fixen gala da miña vilarería, pregoando orgulloso que sendo ferrolán de nacemento polas miñas veas únicamente corre sangue vilareiro, xa que, como queda dito, os meus proxenitores son naturais desta terra, terra de ríos e penedos, terra sucada de ervas pequerachinas, terra de recantos que firen para sempre coa súa beleza, terra de nimbos, terra co ceo arrincada, que diría o noso gran poeta Xosé María Díaz Castro. O meu roteiro non discurre de parga a pastoriza, que falaba antes Xaquín. Como reza o poema Penélope, o meu roteiro emocionado vai de Guitiriz a Labrada. Eu chegaba a esta vila das augas saudables e balnearios unhas veces a bordo dun camión que venía de descargar patacas en Ferrol e outras a bordo dun coche daquelas famosas orquestras ferrolás que eran contratadas para animar as festas do patrón por alguna forma, pola zona de aquí. Tamén viaxei no tren e o primeiro que me chamaba a atención ao pisar terra era un edificio grande, creo recordar que era así, ao pé da estación que poñía Hotel Tomé, era así, non? A primeira vez que cando xa sabía ler, non tardei en preguntar a miña nai, que sempre me acompañaba, se aquel establecimento era da nosa familia. Non era. Descubrí que o mesmo que hai outros Lópezes, tamén hai outros Tomés. De Guitiriz, onde habitaba parte da familia dos Manchás, algúns representantes están aquí, e tamén había a familia dos Canuza, viaxaba a Talea nos Vilares, onde residían os meus padriños. Teño na memoria fixada unha estea moi emotiva. Quedoume prendida. Eu era moi pequeno. Foi unha desas ocasións que ia con miña nai e cando estábamos preto da casa a miña avoa se vou recibirnos e nai e filla fundimos nun abrazo interminable, ou por menos pareceume a mí interminable. Nese encontro as vaguas suplían as palabras. As vaguas decían moito máis que as palabras. A mí non me gustaba nada que botar a chorar. Pero supoño, penso desde adulto, desde hoxe, que entre elas pesaba a sensación de vivir longas temporadas sin verse.
As distancias, daquela non había as comunicacións de hoxe, nin os medios de transporte, pasaban factura no terreo das emocións e dos sentimentos. Nos Manchás estiven algunha vez hai moitos anos, porque a familia marchou a Coruña e, lóxicamente, perdeuse a dinámica das visitas a este fermoso territorio vilarego. O lugar dos Manchás quédame na retina como un lugar paradisíaco de moita paz, cargado de bucolismo, paisaxe de prados, ríos e arboredas que cantaba a nosa gran poeta Rosalía. Recordo precisamente que preto da casa pasaba un río no que os meus curmáns pillaban moitas troitas. Contábanos meu pai que nunha ocasión sendo neno caeu a ese río, do que foi rescatado afortunadamente sano e salvo, e comparaba con certa gracia ese episodio coa pasaxe bíblica de Moisés salvado das augas do Nilo. Non tive a sorte de coñecer ao meu avó, un personaxe de lenda, de moitos matices, con moito anedotario. Morreu no ano 38 e eu nacía 6 anos despois. A súa trayectoria vital está moi ben descrita por Pastora na súa obra Lareira de Sons. Incluso me enterei de cousas que desconocía como familia. Tamén a veces dos Vilares facía un desvío a Santa Cruz, onde tamén había familiares dos Manchás. A estación seguinte era Xiar, no Guriz. Gardo especialmente na memoria que nos muiños, tamén vemos aquí unha representación, que nos muiños tiñan unha dinamo que xeraba luz para a casa e para algunhas vivendas do Rueiro. A dinamo arrincaba ao anoitecer tirando dunha cadea que viña desde os muiños á casa e creo que entraba por unha fiesta, unha ventana. Colgábámonos desa cadea para que abaixo dos muiños se levantara unha comporta que deixaba pasar a auga que facía mover a dinamo. Empezaba paseniñamente a verse unha luz, un pouco tenue, pero que relevaba as velas de candís na época e incluso permitía sintonizar a radio que para min, cando era neno, era todo unha chave. En Xiar había tamén unha lareira que habitualmente estaba non ao cuidado, pero sempre había ali dunha señora maior, creo que se chamaba tía Maripepa, que manexaba moi ben o fuso de fiar. Tamén me acordo disso. Recordo que tiña un tubo longo de metal que o poñía por un extremo nas brasas e polo outro soplaba para avivar o lume, que, en fin, é unha tarea propia da lareira. De Xiar pasaba a Granxa Vella, en Labrada. Ese era outro punto de encontro familiar. Recordo neste caso tamén unha escena moi tembra, que ao remate da festa das Dores, os meus tíos subironme de amanecida, ainda de noite, a un carro do país tirado por vacas, claro, no que amorosamente dispuxeron un leito de pallas para que eu puidera seguir dormindo, acompañado de miña nai, e chegar hasta Román, onde aproveitaríamos o retorno dun coche do punto de Ferrol. O meu roteiro emocional, sentimental, familiar, remataban sempre, tamén teño aquí as Curmáns, xa máis preto de Momán. Ali tamén tiñan muiños e o mesmo que en Xiar recordo que xeraba luz eléctrica para o seu consumo. Nesta casa chamaba a atención un zoqueiro que traballaba, creo recordar, nun pallán. Eu vía con admiración como aquel home sacaba dunha peza de madeira unhas zocas moi ben feitiñas. Os zoqueiros, esos artesáns da madeira. Guitiriz, Vilares, Vilariño, as Reixas, o Merendero, a Feira de Momán, o Coche de Margá, a Liña de Ortigueira e tantos outros topónimos, vivencias, experiencias que sería monótono e cansino seguir detallando por miúdo. Como monótono e cansino resultaría, aínda que o faría de mil amores e moi boa gana, dar os nomes e apelidos de todas estas familias que eu recorría neste roteiro que lle chamo roteiro emocional. Os lazos familiares, obviamente, seguimos mantendo ao longo de toda a vida. De feito, ata hai pouco, antes da pandemia, un pouco antes da pandemia, os curmáns e curmás da rama dos Tomé facíamos unha xuntanza anual, unha primada, que agardo que recuperemos se por fin espantamos dunha vez este maldito bicho que tanta xente, sobre todo maiores,
todos eles os curmáns e curmás que son os que quedan de aquí e da colá, da chaira e de alén mar, quero facer extensible a honra que para mí significa este premio, que hoxe se sobreniza modestamente e se me entrega. Vou ir relatando un par de breves reflexións sobre os compromisos coa cultura e co xornalismo, que algo se falou aquí, que constituen os dous pilares do meu ciclo vital e profesional. Direi con Antonio Machado, que conade tamén a modestia, que nunca perseguín a gloria nos premios, ainda que cando nos otorgaron e otorgan, sentinme e síntome sempre moi reconfortado e agradecido. Sería un necio se non o recoñecera. No entanto, sempre pensei en facer ben as cousas e que as iniciativas nas que me embarquei ou que cheguei a abandeirar de alguma maneira fosen de utilidade para a sociedade na que me integraba. Eso no que respecta ao universo cultural focalizado ali en Ferrol a través do Club de Prensa, que fui presidente fundador, que cumple xa 33 anos. Por outro lado, o xornalismo ten para min e para moitos máis, ainda que hoxe o espectáculo que se monta nas televisións semella que vamos en sentido contrario, non é que semella, é que vamos en sentido contrario. O xornalismo ten unha componente fundamental humanista, de servizo á sociedade, levando como bandeira da ética e da deontoloxía a verdade informativa e o relato honesto das historias que trasladamos aos lectores, ouvintes ou televidentes. Ese foi o xornalismo no que creí, o xornalismo que mamei e o xornalismo que practiquei dentro das miñas limitacións, as propias limitacións humanas e tamén dentro das limitacións que me viñan impostas. Amigas e amigos, en diante sentireime máis chailego se cabe, particularmente máis vilarego se cabe, e incluso máis galego, se isto pode ser. Fago profesión de fe nunha Galiza con máis pasos para adiante que para atrás. Unha Galiza máis próspera no urbano e no rural. Unha Galicia máis empoderada e uns galegos e galegas que se empeñen en construir, veñemos, desde a inteligencia e a tolerancia, unha historia máis de ser. E a continuación, poño a guinda con un poema, non podía ser de outra maneira, de Xosé María Díaz Castro. Un poema que me gusta moito, non sei se tanto como Penélope ou outros que, moitos que hai por aquí, que se titula Como abrasas. E di: poeta ou non, eu cantarei as cousas que na soleira de min mesmo agarra. Alumarei con fachas de palabras, ancho ergo meu, o mundo que me deu. Aí están, como abrasas contra a noite, as bellas cousas cheas de destinos, ollos que piden de famentos nenos, ollos que esperan dun adolescente. Galiza en min, meu Deus, pan que me deron, leite centeo e soño e luz de aurora. Longa rúa da mar, fogar da terra, e esta cruz que nos mide de alto a baixo. Con este alento, eu lles darei ás cousas, o drama cheo que lles nega a vida. Dareilles rostros para que se conozcan, e palabras lles darei para que se entendan. Moitas graciñas. Olvideime, graciñas a señora alcaldesa, que nos acabamos de coñecer. Espero que nos volvamos a ver, que nos sigamos vendo. Grazas por este emotivo momento de entregarme o trapezo de a figura. E para a primeira guinda, pois, María Xosé Lamas tamén fixo o esforzo de traer un poema dedicado expresamente a man. Se antes le dedicaba un poema a Díaz Castro, pois agora
Estou un pouco condenada a andar coxo de gafas, pero bueno, cousas que pasan. É un atrevimento pola miña parte facer un poema para Mancastro, pero bueno, eu sou moi ousada. Man, trapeiro de honra. A man de man escribe verbas mantidas de inspiración e verdade, de beleza que acotío partilla nas súas páxinas para deleite da xente que as aprecia. A man de man traza siglos mandados pola súa mente preclara e decidora, en canles abertas, sen barreiras, que informa do aquí e o do agora. A man de man manipula detallos de teas surdidas noutros tempos e escolle a substancia de entre os trapos que te escuda no monte das palabras. A man de man, como sempre mansa, recolle agora o humilde agasallo de ser trapeiro de honra dos pilares, pola súa xenerosidade e do traballo. A man de man, con cariño, hoxe estreitamos. Bueno, vi aquí man que antes esqueceuse abrir o premio, entonces di que se a alcaldesa se acerca para facer a foto. Este premio é un traballo feito pola artista Vicky Rivadulla, moi coñecida hoxe no país, e que é un traballo feito expresamente para cada premiado. Xa foi en anteriores edicións e aquí fixo o esforzo tamén de reproducir aí a man, só que lle puxo unha boina, que non sei se a usa habitualmente. Teño na casa. Bueno, agora xa estamos no tramo final. Aproveito tamén para disculpar a un dos poetas que iba a estar hoxe, pero por motivos familiares non pode, e quedou moita pena de non poder vir, que é Moncho Bouzas, que tamén está preparando outro poemario. Bueno, e falta, digamos que a poeta máis pequena, que era Clara Blanco, que ademais ven curiosamente de gañar en Betanzos os xogos florais que no ano 46 gañara Díaz Castro. Díaz Castro dedicara aqueles poemas dos xogos florais ás mulleres betanceiras, Nacida dun soño, chamábanse, non? Aquela triloxía de poemas. E claro, o que fixo foi dedicar o poema ás mulleres chairegas, pero personalizadas na súa madriña, na súa aboa, que faleceu o ano pasado, non? Díxome que se o podía ler, e vou pasar a dar lectura, e depois xa vamos con outras dúas poetas, e ao final outra gran poeta, que é Pilar, con Baruch, que tamén nos va a deleitar aquí con un pouquinho de poesía e música. E o poema de Clara, que se chama Madriña, di así: tras da fiestra está o outono, vin a gadaña pasar, na tarde soltouse un berro, leite e centeo, anchedade. Entre pedras centenarias, faro solas sen parar, en un banco de madeira, e de ti me estou a lembrar. Pola fiestra pasou logo, vagando a calquera hora, como os teus contos no lume, entre o solpor e a aurora. Madriña, tielo todo, é o outono da primavera. Entre o trigo e a erva alta, é o sol que garda a néboa. Oese música dun banjo e as vías do ferrocarril xiran muiños co vento, só teño a luz do candil. Son como unha randeira mecendo nun funeral, caen polas miñas meixelas, vagas azuis de cristal. E o que ven faiseme duro, entre os solpores de versos, escribindo no deserto, Eurídice foise ao inverno. E agora, outra poeta, que sei tamén, outra poeta da NPG, porque isto parece que é un forno de creatividade, que sei que está preparando
pois estaremos encantados. Boas tardes. Eu fixenlle un poema pequeniño a Díaz Castro, Díaz Castro. Achégase a noite dos tempos, onde medra a tua memoria, a erva perquerchiña escribe a súa propia historia. Entre as vagas e os suspiros desta terra que te ama, escoítase por entre os carballos os teus versos que acariñan a alma. No verdor dos castiñeiros ou na humidade dunha bágoa, a túa palabra é historia, acende luceiros na alma. E nas fontes e nos regatos vive aínda a túa esencia. Por entre esas vellas casas, gárdanos a túa presencia. Sementaches nestas terras o amor pola poesía, e agora abrollan sementes de poetas e de cantigas. Aínda que os tempos vindeiros nos acheguen incerteza, de seguro que os versos teus farán máis pequena a nosa tristeza. Hoxe, no teu cabodano, lembramoste como sempre, home de letras e versos, poeta guiteicense, que fixo do máis pequeno, esa erviña destes prados, unha cantiga fermosa e doce de versos inacabados. Moitísimas gracias. Quero dar tamén a enhoraboa a Man polo trapeiro de honra e que, bueno, que disfrute do premio, ben merecido sexa. Grazas. Bueno, a MPK que empezou sendo naquel 2 de outubro de 2015, logo, digamos, unha agrupación de 7 ou 8 poetas dos Vilares, non, admito, había unha poeta, Fátima Fernández, que era de Santa Mariña, que eran todos os Vilares, pero nestes 6 anos foise ampliando a cousa e hoxe hai poetas de Vilalba, como, por exemplo, Emilia, ou Xosé, Luz, o Pilar, hai xente que veu incluso a sumarse a isto da Costa da Morte, de moitas outras zonas, e, por tanto, o grupo foise ampliando o cada nesa estación. Pero seguimos conservando a xente de aquí. Se antes falaban dunha poeta de Labrada, que é o Campello, pois temos aquí outra de Labrada. Labrada tamén parece que tamén ten unha... parece que está creando aí como unha especie de tradición poética, non? Que é Blanca Villar, así que toca. Boa tarde a todos, case noite. Eu, cada vez que pronuncian o nome de Díaz Castro, inevitablemente, pois, veñense a miña mente as lembranzas da miña nenez, cando a miña avoa me levaba ao mercado daqui de Guitiz, os mércores. Encantaba llevarme entre os postos, e como non sempre se encontraba co seu parente e amigo Pepe. Co cal, quedaban para tomar uns viños no Gaibón, e me deixaban no parque que había ao carón. E sempre me decía a miña avó, cando remates de xogar e te canses, ven aquí que estou con Pepe. Lembrome algún dos consellos que me daba cando era unha nena, e unha das cousas que sí que se percatou é que era unha persoa con moita curiosidade, e unha das últimas conversas que tivo a miña avoa con él foi, o consello que me deu, nunca deixes que a túa curiosidade se apague. E así foi. Toda a miña vida foi unha persoa super curiosa, encantoume pois moitísimo, pois aprender cousas e mellorar cada día como persoa e mentalmente. Encántame ver como a figura de Díaz Castro, que houve un tempo onde ninguén se preocupaba moito por ela, ver como hoxe en día sí que temos pois un Día das Letras Galegas, a celebración da súa vida eterna, non? Que tan apropiado nesta igrexa, non? Pois é fermosísimo. Outra das cousas que sí quería enlazar con isto é que cando eu era pequena, teño un primo que se chama Raúl Villares Villar,
para él era a súa maior ilusión ser periodista. E cando Man Castro fundou o Diario de Ferrol, colleu baixo a súa capa a Raúl Villares Villar, hoxe en día unha das voces coñecidas da Radio Galega. Así que non podo estar máis orgullosa das raigames, de onde veño e ver como isto evoluciona, acabando a ser un bo grupo poético dos afillados do Pepe, e ver como as miñas raigames se van enlazando con xente que eu non coñecía, porque resulta que me dixeron que era parente dunha, non? Entón, encántame ver, ampliar esas lazos familiares que sempre pensas que, bueno, tes os tíos e os primos, pero logo empezan a contarche que fulanito de tal é primo teu porque está casado con fulanita ou provén de fillo de esta tía túa. É fermoso. Eu teño pasado moito tempo en Ferrol, quizáis é unha das cidades con máis lazos de unión que teño. Dende a miña infancia paseime moitos anos ali e paseime moitos anos mirando o Atlántico, que seguramente Man Castro tamén o fixo. Quizáis moitas tardes e moitas noites e moitas menceres se visen inspirados por eles, ollando o Atlántico e a veces as fermosos atardeceres que ten e as fermosas menceres que ten. Incluso cando o mar se expresa pode ser impresionante e pode axudarche a que a tua mente se libere. Así que como Ferrol está regado polo Atlántico, decidín escribir unha poesía que se chama Atlántico. Demóranse no vento do nordés os cantos dos arroaces no fero Atlántico, é como un cantamento que apreixa a alma, semellante a cantos de serea. Emerxen tecendo así a súa lenda. Atlántico custodio das tumbas de area, das naos que moran nas profundidades das fermosas rías galegas. Na costa da morte, Finisterrae, as cidades do tempo flúen polas correntes atlánticas como as mareas imparables, teimudas, a miúdo ingobernables, deixando nas almas unha pegada indeleble. O seu arume salgado envolva a pel, creando un vínculo irrompible cando a illa emerxe, construindo efémeros esteos de escuma branca. Atlántico máxico, fogar do radio verde, centinela de segredos sen contar, as súas cimas e fendas, misterios seculares están a agochar. Moi boa noite, moitas grazas a todos. Outra das, digamos, poetas, bueno, queridos e queridas son todos dentro da NPK, pero, digamos, unha persona que lle temos un especial cariño, pois é a Pilar, que é casi como, bueno, unha especie de nai de todos, non? Por chamarlo de alguna maneira, que ela igual vai decir que non, pero casi. Ela, pois, fixo aí unha cousa moi bonita, que foi xuntar unha serie de músicos para musicar poesía, non só poesía dos clásicos, sino de poetas actuais, e é un grupo que chaman Corredores de Sombra, en homenaxe á obra de Agustín Fernández Paz, porque son originarios de Vilalba. Bueno, hoxe non está o grupo completo, e a mí me gusta chamar de casi o grupo residente da NPK, porque votamos man deles cada pouco, non? E a verdade é que estamos encantados de que sempre esteñan aí dispostos. Hoxe veñen Pilar e Baruch, que seguro que nos van a gustar moito. Así que un aplauso para eles e moitísimas gracias a eles e a todos os que interviron previamente, e sobre todo, pues nada, moitos parabéns a Man Castro, que sabe que lle queremos, que nos honra incluso aceptar este premio e que, bueno, que o seguiremos querendo hasta o fin dos tempos, non? Veñan volcáns ou veñan o que veña. Así que deixemos con eles. Boa tarde, noites a todos e a todas. Bueno, parabéns, Man, e parabéns aos afillados de Díaz Castro, e os que, de algún xeito, pois, estamos adeirados os afillados de Díaz Castro, que nos sentimos
afillados tamén. Bueno, non somos vilalveses, pero alguén decía, e moi ben dito, foi Xulio Xil, toda a terra é país, como debe de ser. Polo tanto, somos chaivegos. Baruch Domínguez e, bueno, señora Pilar Masera. Imos vos a ofrecer uns poemas acompañados por música. Corredores de sombra nace avilados á memoria e á figura de Agustín Fernández Paz, outro dos vos e xenerosos que sempre está con nos tamén. Bueno, Pepe do Vilariño, creo que para todos os que entendemos a poesía significa moito. A súa obra, din moitos que pasou diluída polos anos, digamos que pola loita, non? Pola publicación das obras na loita máis obreira e civil que houve, poesía social, pero embargantes a beleza, unha vez máis, sempre, seguimos para sempre e aquí estamos. Bueno, tamén recoñecer a Mancastro, eu teño que dicir que son Castro tamén, comentado con algunhas persoas contrarias, pero claro, eu son dos Castro de Vilalba, que para ben dicir non son de Vilalba tampouco, senón que viñeron de Muras, así que como Castros somos de moitos lados, pois de algún xeito tamén estamos conectados. Cando queiras, compañeiro. Vide, convídovos ao espectáculo de non ser para ser de todo. Vide que vos convido a vos ver, ven que te reto, a te ver ti a ti, dende ti, en ti.
musicais, que yo digo, muchísimos pequenos arranxos musicais, toda unha honra desde aquí, desde a MPG, desde este lugar tan famoso. Medo. Medo entre o verde da esperanza morta, teñido de dor a desidia permanente. Solo que queda dunha derradeira primavera, alimento de doxía da noite, morna e longa. Agardo polo feitizo dunha lúa tardía que cubra a miña pele os seus raios difusos. Son o derradeiro suspiro que medra por entre as follas. E ainda así, son alento. E ainda así, son alento. Son alento. Son alento. Seguimos, comezamos con Xela Arias, con ese vídeo que vos convido a vos ver, e agora imos a compornos. A unidade compónse. A unidade compónse da desorde, desordeno, meu amor, e dou o punto único do centro dos abrazos. Abrazo a desorde das ideas e sei que a unidade se compón. A unidade compónse da desorde. Bueno, o compañeiro Antón dicía que nos faltaba a nós un membro da formación que é Fosana, e bueno, non pode estar con nós hoxe, pero os dous intentamos facer un pouquinho destes corredores de sombra, agardo que se dá o seu gusto, e falando de persoas que forman tamén a NPG. Neste caso, quixemos dar voz, facendo tamén outro arranxo, agardo que lle guste, que nos estea a ver a nosa Clara Blanco, que é o futuro da NPG e que, ademais, é a máis pequena, o futuro da NPG, e que, ademais, van a recibir todos esos galardóns e esos premios que os ten moi merecidos, porque é unha gran poeta. Monólogos con eco. Un río de almas mírame cun sonriso mentras baixa un monte atrapado. Un resplandor move ao lonxe e intrígame a súa baleira soidade. Os dinosaurios comen follas frescas dos árboles. Escribo estes versos preguntándolle a un ceo estrelado como cheguei aquí. En resposta vexo bruma verde e oio música de piratas, atados a mastros loitando contra temores irreais. Estou atrapado nesta beira mentres escoito un tren de persoas inertes preparadas para a vida. Chegan recordos da miña morte social, agasallándome coa única compañía das verbas máis fermosas de eco.
son o máis grande que pode facer un pobo. Isto é o que eu creo. Imos facer un poema do Bocheirego, de Xerardo Quintiano, de Fiore, do outro lado da chave, do seu poemario Fornelos e Fornelos, con esta fermosa canción que Tu Xeira, dos Esmaxepanos. democratizar a poesía. Oxalá democraticemos tamén os poemas.